Imos comenzar una expedición científica. Descubriremos cómo se clasifican todos os seres vivos do noso planeta. Hai tantos seres vivos diferentes. Pero como poñemos orden en todo esto? A solución, pois usando un mapa. O mapa dos 5 reinos. Imos aló. Velaquí o noso mapa completo. Cada reino agrupa seres vivos con características fundamentais moi semellantes. Moi ben, pois imos aló. A nosa expedición comeza coas formas de vida máis sinxelas. Primeiro, o reino das moneras. Está formado por bacterias, organismos unicelulares moi sinxelos. O importante é que as moneras teñen células procariotas. O seu material xenético está solto. Seguimos cos protistas. Estes xa teñen células eucariotas máis complexas co material xenético dentro dun núcleo. Pasamos ao reino dos fungos, como os cogomelos. Tamén son eucariotas, pero aliméntanse doutros seres? Agora imos a un reino máis complexo, o maravilloso e verde reino das plantas. Pero con tantas plantas diferentes, como se fan os subgrupos? Imos descubrilo. Pois mira, é ben interesante. Para clasificalas, facemos dúas preguntas principais. A primeira, teñen vasos para transportar a agua? E a segunda, reprodúcense por sementes? E chegamos á última parada da nosa expedición, o reino máis diverso de todos, o dos animais. Para empezar, dividímolos en 2 grupos enormes, os que teñen columna vertebral e os que non. Imos coñecer algúns dos grupos de invertebrados. Hai moitísimos tipos diferentes. Por exemplo, os poríferos. As esponxas de mar son deste grupo. Son animais moi sinxelos. E os quinidarios, como as medusas, que teñen tentáculos. A verdade é que a súa forma é única. Tamén están os moluscos. Moitos deles, como os caracois, teñen unha cuncha para protexerse. E ollo, o grupo máis grande de todos, os artrópodos. Aquí están insectos, arañas, cangrejos. E agora sí, tócale aos vertebrados, os que teñen esqueleto interno e columna. Neste grupo atopamos os peixes que están perfectamente adaptados para vivir na auga. Os anfibios, como as rás, viven entre a agua e a terra ao longo da súa vida. As aves, seguro que as coñecemos ben. Son vertebrados con plumas e a maioría pode voar. E para rematar, os mamíferos teñen o sangue quente e algo moi especial, aleitan as súas crías. E nós, despois desta viaxe, en que grupo nos clasificaríamos? Pensa un pouco.